O vindeiro domingo, día de San Xoán, o Círculo Sabiñá ofrecerá un concerto gratuito dun importante grupo musical de blues fusión. Trátase de Red House, unha banda madrileña que mestura blues con jazz, rock e incluso funky, buscando sempre raíces musicais americanas. Ya que o cantante Jeff Espinosa é californiano. Tanto él como o guitarrista madrileño Francisco Simón teñen tras de sí un amplo currículo profesional. Deste xeito, Red House é o resultado dunha longa experiencia e amizade entre ambos os dous, recollendo as mellores críticas por parte da prensa especializada. E é que estamos a falar posiblemente do grupo máis prestixioso dentro do blues español. E sí, tocarán Escairón e a entrada será de balde. Blues do século XXI para o afeccionado máis exixente, o 24 de xuño ás 11 da noite. They can be so strange.